ribeiranas, muiñeiras punteadas, muiñeiras novas, muiñeiras ao puño, muiñeiras coa man aberta, muiñeiras riscadas, etc. Estamos no capítulo no que nos vamos a ocupar por primeira vez de unha das catedrais do noso cancioneiro e quizáis o ritmo por excelencia, a muiñeira. Nos, seguindo o fío dos anteriores tutoriais, imos neste a tocar dunha maneira o máis ortodoxa posible. Continuamos coa man aberta, continuamos tocando única e exclusivamente na área aguda, eso é moi importante, con moita articulación, coa man equidistante a mesma distancia prácticamente do arillo, do aro da pandeireta. Imos a facer ese primeiro patrón, vale? Sería ti, tico, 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 ti
típico, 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 típico. Para min hai unha cuestión moi importante da que vos fui falando nos anteriores tutoriais, e é que o punto de partida para facer os patróns é este. E sempre regresamos aí. E eu creo que a muiñeira é un bo exemplo, ou pode ser un bo exemplo, para explicarvos o porqué. Ás veces, ou moitas veces, vexo tocar a moita xente con esta técnica, fan así. É dicir, fan o primeiro golpeo, a primeira corchea, e a pandeireta queda aí. E xa fan o seguinte ataque prácticamente dende aí. Eu recomendo vos que fagades o primeiro golpeo e que a pandeireta regrese de xeito que as ferreñas canten unha vez máis. Mirad, a diferencia sería esta. Pasa o mesmo en algúns patróns da xota, como por exemplo este. Eu recomendo vos isto. Como vedes, as ferreñas cantan unha vez máis. Típico, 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 típico. Sí que é verdade que hai unha pequeniña acentuación rítmica no primeiro golpeo, vale? Na primeira corchea. Típico, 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 típico. Tampouco tedes por que excitar demasiado ese golpeo, si acentualo un pelín. Lembra de poñer a man esquerda de maneira o máis ortodoxa posible. Iredes collendo velocidade. Moita articulación. E lembrade tamén que estes exercicios teñen como objetivo construirmos unha base sólida para logo tocar, vale? Por eso vos pido que colocades as mans, a man esquerda dunha maneira ortodoxa, que traballedes máis articulación. No contexto práctico, cando vayades a tocar unha muiñeira nova e cantedes, seguramente vades a mover un poquinho a man, a articulación que agora estamos levando ao extremo vai a minguar, pero o que estamos procurando de alguna maneira algo que tamén se fai no estudio de outros instrumentos de música en xeral, como é exagerar, por exemplo, cando empezas a tocar o acordeón ou o piano, facer unha pequeniña forza e tamén exagerar un pelín as articulacións para tocar con maior limpeza. Repito, eso na parte
na que estamos transitando polo estudio, porque probablemente, como digo, na situación práctica, a articulación vai a ser menor, etc. Pero a min, dende logo, valeume de moito regresar outra vez ao principio, volver a facer todo o camiño con lentitude, tamén con un metrónomo. Logo falaremos, dedicaremos un tutorial único e exclusivamente a falar de como nos pode axudar, do importante, do fundamental que é un metrónomo para o estudio diario. E nada máis, ata aquí chegou este tutorial da primeira e máis sinxela muiñeira. Nada máis, que estudiades moito. Un bico, chao. E como sempre, para rematar cada tutorial, un tema tradicional. Desta volta, unha muiñeira que aprendín de Olimpia e as súas amigas na Alta da Laracha, en Montemayor. Para que lle aprendades na vosa escola de pandeireta, no voso centro galego, Casa de Galicia, agrupación cultural, agrupación juvenil, etc, etc. Di así. Hei de facer unha ponte da tona dunha mazán e para pasear os mozos de rodis para sofán e ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Ay la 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 la, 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 ay la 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 la. Se toca la pandeireta moito se me dá na man e moito máis se me daría se bailara meu irmán e ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Ay la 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 la, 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 ay la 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 la. E nada máis. Se vos gustou o vídeo, deixádenos aí un cariño ou contádenos algo, o que vos pareceu. Suscribidevos a esta canle de YouTube e lembrade de descargar o texto na nosa página web. Quedo cantando. Chao. Onde somos Benovedes, onde somos Benovedes, somos do campo da Santa entre os ramalliños verdes. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Ai la la, ai la la, ai la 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 la. Rapaza, miña rapaza, o cariño que che teño na vida miña me pasa. Ai la la, ai la